de GZ Música TV abandona a nosa discotasca. Por un día imos facer o programa en medio da ría. E como nos estamos que botamos por fora, nada de cutipiscinas destas dos famosos. Nos imos directamente un barco a Ría da Arousa, o barco da chuvia, onde a Compañía do Ruido vai presentar o seu disco Pensares Galegos. A ver se conseguimos tirar algún cantante pola borda. Episodio 5, alo vamos. Avante toda! Hoxe temos un episodio especial de GZ Música TV grabado a bordo dun barco. Entrevistamos o Leo Escoitamos o SE Orquestra Fantasma. e dámolo todo coa Compañía do Ruido, bojando no medio da ría. Avante toda, John. E como non somos así de espléndidos, non levamos nin un mes, pero xa estamos de aniversario. Nos levamos pouco tempo coa nosa discotasca, mais a web gzmusica.com xa leva un ano, e iso hai que celebralo. E como non o festexar, ainda temos outra festa máis. E o día 13 de abril, nos Salasón ás 9:30, temos a festa de aniversario. Coa actuación do Sonoro Machine e os Cenzar. Non vos la podedes perder. Polo escenario do Salasón pasarán dos directos máis potentes da música galega. Os Sonoro Machine desde Ourense traerán a súa cumbia de onda sonora. E dende Cerceda, os Cenzar, os padriños do rock galego, prometen que a van armar. As entradas custarán 5 euros anticipada e 8 en taquilla, e poderas mercar na librería Esmorga e no bar Guerrilla Radio de Cangas e no bar Rústico de Vigo. Tamén os podedes mercar en gzmusica.com. Aproveitando que estamos no medio da ría da Arousa, na presentación do último disco da Compañía do Ruido, imos falar cun dos convidados, o Leo e a Remecájona. Marcho pralo. Onde vas, tu norte? Boas tardes, estamos aquí co Leo e a Remecájona para que nos conte si a súa experiencia neste barco, si a primeira vez, si non. Pois é un deses días que diste, se morrese agora, bueno, ainda menos mal. Ainda pasamos ben. A verdade é que si, é un día, non sei, desde que arrancou o rollo e todo o día se empezou a aplaudir, antes de que pasara nada, porque xa estaba pasando, non? Xa estábamos nunha cousa que inédita, non? Que nunca se fixaba, por lo menos eu nunca estivera en algo así. Eu xa sabía que este día non o vou esquecer nunca. É impresionante. Iso é bo, que non o esqueces, supoño. Sí, porque eu esquezo moitas cousas, demasiadas. Sabemos que xa estás aí co traballo coa banda das Capital na que estás, vades a sacar o disco xa, Grecia, tedes un single. Queres contarnos algo respecto ao disco este? Sí, vai salir agora xa e, bueno, que sei, das Capital é como o anti-Remecájona, ou non, é a cousa máis distinta de Remecájona que fago. Para min estou moi agradecido, non, os compañeros por chamarme para facer algo tan distinto do que fago, porque sí que ainda que me raya bastante e me teño rayado mogollón con ese proxecto, realmente son a xente carayuda, sabes, hai unha camaradaxe, non, que che dá a dimensión do que significa pois iso, o socialismo ou barbarie, non? Do que significa o estar cada un na súa casa, xogar o balón solo contra a parede ou ter unha pachanga de colegas, sabes? Ese realmente a diferenza é esa, non? Que queres? Botar pelotazos contra a parede durante o verán ou botar pachangas cos colegas. Entonces, e esa é a diferenza, non? De estar solo e a tocar solo, que tamén topo moita xente que me arroupa e tal, estar nunha banda como das Capital é caralludo, porque nos momentos máis difíciles, non? Cando eu estaba moi rayado co rollo e tal, sí que estiveron aí, non? E eso xa é máis alá da música de todo, non? Xa é algo máis persoal. O Dani e sobre todo o Paino, non? Que tuvo moitísima paciencia comigo, porque estaban as bases esperando e eu estuve atascado aí e, bueno, eu que sei, xa solo por iso, para min, das Capital unha das grandes alegrías da miña vida, a pesar de que facemos música para que a xente escolle entre dous posibles camiños, pegarse un tiro ou facer a revolución. Esa é a disyuntiva. Porque se tiveras que describir o proxecto de Das Capital, que aínda non o coñecen moita xente, creo, como o definirías? A ver, eu solo son o cantante, dicir, tampouco teño a clave do rollo, non? Pero... Bueno, gustaríanos ter a todos aquí, pero sí, tocouche marrón. Claro, sí, adoita acontecerme este marrón, porque eles non queren falar nunca pas cámaras, ¿sí? Pero, nada, sí, joder, a ver, como definir a cada Das Capital? Das Capital son poemas, realmente, do Dani, que é un grandísimo poeta, para que non o coñece, recomendo, non? Dani Salgado, e algunhas outros poemas que ele escolle, non? Para musicarmos,
que tamén é o responsable da escolla, e despois son as bases dun músico impresionante como é Marcos Paino, non? O Paino grande, pues está o Paino pequeno que está ahora aí tocado aí abaixo. E Marcos Paino é un musicazo, eu que sei. Eu aproveito que non están aquí para botarlles flores, non? Iso está ben. Si non me deixarían, pero sí, joder, é unha pasada. Bueno, son eles dous facendo bases e facendo letras, non? E eu intentando cantar no medio diso, non? E basicamente eu creo, non sei, é un intento de chamar á revolta, non? De alguna forma distinta, non? A mellor do que se pode facer con rock, non? E tal, pero, bueno, unha forma complementaria tamén. Pero teño claro que o que pretendemos é chamar á revolta, non? Con todas as nosas armas. Iso está ben, hai que poñer un graniño máis de area. Así por cambiar un pouco de tema, falando máis de ti, o sea, de Oleo e Arremecajo, non tes agora para o mes de abril algún concerto ou algo? Si, hai aí, bueno, eu son o fontanero como meu pai, non? Eu, claro, hai que cambiar todo para que non cambien nada e realmente os fillos do proletariado sempre vamos ser fillos e fillas do proletariado. Iso temos que telo clarísimo. O sea, a promoción social é mentira. O 90 e pico % da riqueza do Estado español segue nas mesmas mans que no 36. O sea, é mentira a posibilidade de promoción social. Ese é o cebo que funciona, por exemplo, en Estados Unidos. Aquí non porque ademais aquí o capitalismo non chegou ainda. Aquí o que temos é unha oligarquía. E, o sea, está todo nas mesmas mans. Entón, dentro desa historia, eu teño claro que eu son un fontaneiro, como o meu pai. Eu son unha costureira, como a miña nai. Decir, o que me dedico é a que me chamen para arreglar un baño, cando se jode. E entón, chamanme moi enriba do día, sempre. Mólame, non? Pero agora, por exemplo, para abril teño un bastante adiantado que me chamaron con tempo que é a xente da Serra do Jaliñeiro, non? A Asociación de Defensa do Jaliñeiro contra os eólicos, non? E bueno, que unha xente que aparte, bueno, coñezo de outras moitas historias e amigos de sempre. Son os concertos que me prestan tamén e poder estar aí, non? Tocando no Jaliñeiro, colaborando e super ilusionado, non? Estou preparando un espectáculo novo para cousas así, non? Cousas colectivas nas que ao mellor non ten tanto sentido que vaya eu cantando as miñas cousas como que de alguna forma cantemos as cancións de todos e todas, non? Entón esa un pouco a miña obsesión aí con esas cousas agora é esa, facer un repertorio que inclúa, non sei, temas de Leonard Cohen, Bella Ciao, cousas míticas para que podemos cantar todos, non? Todas, creo que ten máis sentido nunha historia así. Vai máis acorde coa temática, iso está claro. Claro, sí, bueno, pode ir ali a facer o pinzo como sempre, tal, pero tampouco, bueno, xa está un pouco visto. E bueno, creo que é máis interesante o mellor fomentar o cantar todas, o sea, as cancións colectivas, non? O sea, de repente o rollo do furancho, non? Chegas o furancho, entón cantamos todas e todos as nosas cancións. E iso, nese tipo de historias, creo que ten máis sentido que chegue un cantautor e se poña a botar o seu discurso, non? Creo que hai que apoiar máis o rollo colectivo que xa se fai, non? Xa se fai dende a música dos furanchos, o folk, as charangas, tal, non? E a Orquesta Fantasma, para min é un dos grandes exemplos disso, non? Pega ya todo, tío. Pega todo e ademais está facendo unha cousa que mola moito, a min me flipa, que é que está recuperando a canción colectiva. Non é tanto el que encanta como é o que propón. Ese para min é o gran valor e para min a genialidade do ser, non? Que admiro moitísimo, son as miñas grandes influencias. Por iso. Non sei se queres contarnos algo concreto ou non. Bueno, outro día fixen lentejas, non me salía moi boa. No, guai, que sei. Non, porque podería che facer a típica pregunta para cando un disco, pero non sei ata que punto me pegas. Sí, a ver, o disco xa se sabe que non, tal, pero precisamente sí. Teño pensado sacar justo agora para a primavera, xa a primavera xa está. Primavera, verán. Hai un que xa está grabado, que son des testemunhas que de feito puséstelo na páxina. Xa está grabadísimo, o que pasa é que non me molaba sacalo solo, molaba sacalo todo de vez, non? Entón estou rematando
outros que están a medio facer, realmente é certo, saben moitas cancións que están grabadas, o que pasa é que son discos nos que colaboro con máis peña e tal, entonces necesito de outra xente para rematalos e de min tamén que un día teña bajar para iso, sobre todo é culpa miña, eles, a xente que chamo ponse voluntario en seguida. E bueno, e cando se pensa salirá, tampouco. Sí, esperemos. Ninguén é tan vello que non poida vivir un ano, nin tan novo que non poida morrer mañá. Pois nada, hasta aquí a entrevista. Deixamos que vai a seguir disfrutando dos concertos. Ata logo. E tamén temos connosco os protagonistas da xornada, a Compañía do Ruido. E velaí está Dani para ver que lle contan do seu novo disco. Toda a vida estudiando. ¿Para qué? Para quedar sin un centavo. 8 anos de GB. ¿Para qué? Para seguir estudiando. 4 anos máis de COU. ¿Para qué? Para seguir estudiando. 5 anos de carreira. ¿Para qué? Para apuntarse ao paro. Non teño nada. Casa, ni coche, ni billete pa Alemania. Non teño nada. Nin un par de lacos, nin a Merkel de criada. Non teño nada. Casa, ni coche, ni billete pa Alemania. Non teño nada. Ala, capitán, lárgalle aí. A ver quen perde o bizoque desta vez. Chirilas. Gracias, señora. Hai nos que acabarán por reventar. ¿Por qué? Por andar estoleando. Hai nos que acabarán por tolear. ¿Por qué? Por andar reventando. Hai nos que non paran de gichar. ¿Por qué? Por andar empalmados. Hai nos que non a paran de cajar. ¿Por qué? Por andar gobernando. Non teño nada. Casa, nin coche, nin billete pa Alemania. Non teño nada. Nin un par de lacos, tan siquiera unha criada. Non teño nada. Casa, nin coche, nin billete pa Alemania. Non teño nada. Ricky, compadre. Sangre y arena. Vamos por la feira. Noche firme na feira. Antes de que nos chova, vamos a facerlle unha pregunta rápida. Que tal o disco novo? Como vai ser a cousa? A cousa, acordamos que vai a ser boa. Mellor empatar que perder. Para non ganar, empatar. Ben, sí, hoxe a verdad que foi un lujazo, non? Poder estar aquí con toda a tropa, recorrer a ría, meterse a donde nos estemos no cuberto. Mira que me ran por aquí, non sei, ves? Pensares na situación, Despois de pensar, actuar. Acción, reacción. Ten que ser así. Bueno, e por que nun barco? Por que non collemos un pub como o resto de grupos e facemos a presentación nun barco? Porque en terras estábamos estos collóns e como nos empezan a salir branquias do inverno que temos, vamos nun barco que xa en caso de afogar sabemos nadar todos, así que non hai problema. Estamos máis afeitos, non hai por que escapar para o monte. O ajo nos vai a comer, hai que tirarse a ela. Hai que tirarse. E hai que pensar como os armadores, a ganancia está no mar, non está en terra. En terra estamos ali a amoecer. E parece Nueva Orleans. O sur Nueva Orleans, todos enfancados ali. Mira que non ve ninguén. A tristeza non leva a ningún lado. Alberto Mimá, onde vai Albertiño Bundi? Sempre decía, tristeza non, alegría sí, non? Pois iso é o que pretendemos con este disco. Pois iso, alegría sí, tristeza non. Está nos chovendo, esta é a festa da chuvia en directo dende a Ría da Arousa. Chove. Chove no Grove, chove no Lestrove. E na Ría da Arousa tamén chove. Cando todos os barcos van pa terra, os mariñeiros disponsen de ir ao mar, xa tomamos o sol e sombra necesario, xa vomitamos o que tiñamos que vomitar, e estamos aquí para presentar o Compañía do Ruido, o Pensares Galegos. O como xuntar a música e o mar nun solo contido, un barquiño, unha carpa móvil abundantemente. Unha carpa móvil que se dispón a cruzar a Ría da Arousa en busca dun mar tranquilo. Non pensamos botar o liñón, non pensamos coller luras, xa traemos a sarda para facer un guisiño bon. A Compañía do Ruido presenta Pensares Galego, 9 temas de corte propio e 5 versións de grupos galegos que marcaron época. Uns na comarca do Barbanza, como JJJ, os Bastantes Young,
e outros como Cénzaro Diplomáticos que marcaron e siguen marcando a diferencia na Galicia tropical, esa que sae o sol e non se leva nada mal. E Chiribitas debía falar algo, pero como lle gusta máis que lle pregunten, voy a preguntar algo. Dime un pouquiño como, bueno, de que vas a que estilos, o folclore, compañía do ruido, o punky, que podemos encontrar neste disco? Nada, sobre todo neste disco, pois igual o que é un pouco a esencia da compañía en sí, non? Letras reivindicativas, música festiva e máis nestes tempos que corren, que sempre se agradece, e haberá un pouco de ranchera, un pouco de ska, un pouco de reggae, un pouco bastante punky, bastante mala leche. E todo eso, pois eso, como dicía antes, amenizado con música festiva para bailar, para pasalo ben e botarnos unha sonrisa que falta nos fai a todos. Este formato vai vir un formato sobre sorpresa, o disco, donde vai a vir cun kit de montaxe que vexo vos por aquí. Por aquí temos as peciñas todas. Son as pezas todas e con un manual de instruccións para que cada quen se monte o seu propio disco na casa, non? Venga sendo como eses ovos que traen unha sorpresa dentro, bueno, pues, que é como falta o paracaidista, non? De toda a vida, que se tirar e que se queden enganchados nos cables da luz. E o crowdfunding que falábamos, non, tiña tres vertientes, unha que sería a promocional, outra afectiva e outra a distribución, non? Por un lado mirar se tes apoio, por outro lado conseguir os cartos, como a lonja, vender o peixe e despois facelo, non? E por unha terceira distribuir a donde ninguén estaría, pois nós vendemos nos festivais non toda a túa clientela vai a festivais, así temos a opción de xente que está en Teruel, en Argentina, en Escocia, en Madrid, en Guadalajara, en Portugal, de acceder ao disco da Compañía do Ruido, e nós ademais queremos agradecerlle infinitamente que apoyaran o noso proxecto. De tanto que dura.
coa xenda, entón. Espera, que mira que traio, güey. O 12 de abril na Capitol de Compostela a Trova Kung Fu e a Compañía do Ruido. E o 20 de abril, Festival Entre os Pinos Miúdo, coa familia Camaños, Ultracans e os Tres Trebóns. Que o vexan as sereas. Se o teu nome naufragase. Agora que xa tedes as datas apuntadas, ata aquí o programa de hoxe. Quedades con outro dos convidados, C Orquesta Fantasma. O Seven tamén de Matamá é un dos últimos homes orquestas que queda no país. Eles comen todo, eles comen todo, eles comen todo e non deixan nada. Eles comen todo, eles comen todo, eles comen todo e non deixan nada. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Eles comen todo, eles comen todo. Eles comen todo, non deixan nada. Eles comen todo, eles comen todo, eles comen todo, non deixan nada. Vai o la la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Eles comen todo, eles comen todo, eles comen todo, non deixan nada. Eles comen todo, eles comen todo, eles comen todo, non deixan nada. Os teus incendios sobre o astro mudo, batendo as asas pola noite calada, veñen en bandos con pés de veludo, chupar o sangue fresco da manada. Se alguén se engana o seu arxisudo, elle é franquero e a porta xa checada. Eles comen todo, eles comen todo, eles comen todo, non deixan nada. Eles comen todo, eles comen todo, eles comen todo, non deixan nada. La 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 la.
que pasa. Somos os restos das torres, somos a cinza do incendio que queimou nomes e amores. Somos trabada profunda que deixa marcados os dentes. Somos os berros de estrume que danan o corpo e a mente. Temos un deserto no peito que ás veces muda en xardín.